9 actividades darán cor ao outono cultural da Pobra. Teatro, música e danza protagonizan o calendario que se desenvolverá entre outubro e decembro. A cultura protagonizará as fins de semana na Pobra do Caramiñal. Esta mañá, o departamento encabezado por Patricia Lojo deu a coñecer as citas enmarcadas no outono cultural. O teatro será un dos protagonistas logo da demanda da veciñanza. É verdad que é unha programación moi variada, hai un pouco de todo para reír, para reflexionar. Bueno, intentamos facer unha programación pois que nos mova un pouco todas as emocións, non? Porque o teatro ao final é un pouco entreternos, sobre todo nesta época que ven agora, co cambio de hora. Os días son máis curtos, empezannos o inverno, que aquí é un pouco duro, e esta é unha alternativa para a veciñanza para que o pasen un pouco máis agradable o inverno. Eu quero agradecer á Diputación da Coruña porque gracias á rede cultural nós tamén podemos ofrecer toda esta programación. Xa que grazas a ela contarase con 3 actividades teatrais. Tamén colabora a Xunta a través de dinamización lingüística con outra obra de teatro. A programación do outono cultural pobrense arranca o vindeiro domingo 26 de outubro coa representación de Guerra de Teatro Noroeste. Vai transportar a un teatro de Europa Central e na que os personaxes deste teatro van nos facer reflexionar sobre os conflitos da guerra ao longo de toda a historia e sobre o caos que este fenómeno está arrastrando aínda a día de hoxe. Despois xa imos a pasar a comedia xa máis de humor e íbamos o domingo 2 temos Artefeito, que en ela Isabel Risco e Fran Rey vanos a facer un achegamento con humor á obra do rianxeiro inmortal, como é Castelao. O 9 de novembro será a quenda de As Gardiás ou o nó de Tecelán, de Teatro de Ningures, na que varias mulleres maiores defenden o seu dereito a vivir xuntas en liberdade. Domingo 16 de novembro temos a Mala Sombra ca obra O Proceso, que é unha ollada cómica a un asunto moi serio, como foi o proceso que sufriu Manuel Curros Enríquez a raíz da publicación do poemario Aires da miña terra. Imos despois xa o domingo 23, con producións teatrais excéntricas, unha obra dirixida por Kiko Cadaval, o título é As Desterradas e está centrado nun convento do século XVI, en unha comunidade de monxas, que se ve amenazada pola xerarquía eclesiástica. Haberá novidades na programación coa inclusión dunha actividade o sábado 29 na que o protagonismo irá para a música. A Orquestra de Cámara Galega, que vai a facer un repertorio da obra do maestro Groba, pero tamén ten, ademais, composicións de outros autores galegos e máis de música iberoamericana. O día seguinte, Ibuprofeno Teatro representará a súa obra de Pan Karaoke, que fará pensar ao público. Decembro ábrese o domingo 7 da man de Zabala e Atalayas de Caión. Un espectáculo que vai mesturar un pouco a música electrónica ca música tradicional, o enxebre co contemporáneo, non? A parte, este espectáculo ten unha potente escena posta en escena e ven tamén acompañada de visuais. E xa imos rematar a programación con un espectáculo de danza. Nesta ocasión é Morriña Danza Project con a obra Odiosa, que se desenvolverá o domingo 14 de decembro. O Teatro Elma acollerá todas estas citas que comezarán ás 7 da tarde. A entrada é de balde e aberta ata completar aforo.